Os novos xogadores do Arosa, Gerai Couñago e Marcos Rodríguez, foron presentados oficialmente á prensa esta semana. Ambos os dous mostráronse moi contentos de pertencer a este club e recoñeceron que veñen con ganas de axudar o equipo a acadar uns mellores resultados. Y nada, tenía otras cosas, pero como estoy diciendo, el proyecto que más me gustaba es este. Creo que tiene buenos jugadores y poder ayudar un pouco ao equipo. Eu tamén, eu creo que é un club que pode loitar por outra categoría. Eso vai no marcar o día a día, xornada tras xornada, e a eso vimos, a loitar por estar o máis arriba posible. Preguntados polas súas posicións no campo, os dous xogadores son francos. Aínda non a coñecen, pero tampouco lles preocupa, xa que confían nas decisións do adestrador. Eu veño a axudar o equipo, onde quere que me poñer, eu vou a xogar e intentar ofrecer o mellor posible. A min gusta xogar nunha posición, pero bueno, se el decide poñerme noutra, pois terei que facer ben da maneira que eu sei, axudar o equipo, por lo menos. Claro, tamén eu con el non falei personalmente, pero bueno, creo que a idea dele é contar comigo como central. Lateral está Suso, creo. Pero bueno, eso vai no marcar o día a día, según a necesidade do equipo, supoño. Moitos puntos en común atoparon os dous xogadores ao longo da rolda de prensa de presentación. Un deles tivo que ver coa opinión sobre a Liga. Eu creo que vai ser tamén unha terceira bastante disputada, os equipos reforzanse moi ben, sempre hai moito xogador que ten boas cualidades e que van a axudar os seus equipos, supoño. Eu creo que para entrar outra vez vai estar difícil, pero bueno, eu creo que ahora xa ten que chegar a xogar e por lo menos disfrutar un ano que sea bonito. Eu creo que a terceira de toda España probablemente sea das que mellor nivel futbolístico ten, a de Galicia. De aí está, que hai 7 equipos gallegos na segunda B. Creo que aí marca bastante, creo que vai ser moi disputada, como a todos os anos, tanto por arriba como por abaixo, como estes últimos anos. Os seguidores do Arosa xa saben unha boa liga, un conxunto con moi bo nivel e dous xogadores novos que chegan ao club con moitas ganas de gañar. Están presentes todos os ingredientes necesarios para que esta nova tempada sexa moi boa para o conxunto arousá.